xa temos todo a punto para esa proba final, ese minuto vital para Ro, se quere levar todo o que temos no bote. Ela está preparada. E os da casa, se tamén vos vedes dispostos a vir aquí a concursar ao Atrápame, xa sabedes, tedes aí un teléfono, o 618-388-087 e escribídenos unha mensaxe e tamén tedes a opción de vir aquí a participar e levar un bote que hoxe está nos 33.200 euros. Aí o temos. Un bo bote que hoxe pode ir para Coruña con Ro, se é capaz de acertar as 5 preguntas que chimos facer. Sabes que temos un minuto por diante e por cada pregunta que acertes, Ro levará 100 euros por acerto. Se consigue completar as 5 preguntas e a resposta correctamente, levará todo o que hai no bote. E ollo, porque hoxe as categorías son estas, Ro. Xogamos con galegos, fútbol, lugares, alcumes e música. 60 segundos por diante e 33.200 euros en xogo, aparte por un fin que vale moita pena. Non me poñas máis nerviosa que... Non, eu é por recordar xo tamén. Está aquí atrás. Pois veña, podes comezar con máis, ánimo, moita sorte e tempo. Galegos, de que cidade galega forma parte o porto de Curuxeiras? Paso. Fútbol, que río lle dá nome ao principal club de fútbol do Carballiño? Paso. Paramos o tempo. 48 segundos que nos restan e aproveitamos para reflexionar estas preguntas. Non saíron a primeira, poden sair a segunda. Con calma, Ro. Na primeira buscamos unha cidade galega da que o porto de Curuxeiras forma parte dela. O porto de Curuxeiras, en que cidade galega está. E na segunda, vámonos a tocar Carballiño para buscar o río que pasa por esa vila e que lle dá tamén nome ao principal club de fútbol, o principal club deportivo que hai no Carballiño. Temos dúas para a segunda volta, queda ainda moito tempo e agora enfrontarémonos a de lugares, alcumes e tamén a categoría de música. Preparada para continuar? Pois veña, concentración, Ro. E tempo. Lugares, en que provincia andaluza podes visitar o deserto de Tabernas? Paso. Alcumes, que alcume ten en internet a cómica e youtubeira galega Carolina Iglesias? Paso. Música. Quen foi a cantante do grupo portugués Madre Deus entre 1987 e 2007? Paso. Paramos o tempo no Ecuador, precisamente, dese minuto 30 segundos que temos por diante. Deserto de Tabernas, en que provincia andaluza pode estar? É o que hai na categoría de lugares. En alcumes, Carolina Iglesias, galega, triunfa en YouTube. Como é o seu nome, como é o seu alcume nas redes. E en música falaremos de Madre Deus. Buscamos a cantante do grupo que entre 87 e 2007 cantou en Madre Deus. Agora voltamos a galegos, a cidade con porto, no que está o porto de Curuxeiras. Preparada para continuar? Preparada. Veña, ánimo e tempo. Galegos, de que cidade galega forma parte o porto de Curuxeiras? Vigo. Non é correcto. Fútbol, que río lle dá nome? Carballiño. Carballiño é a vila, pero non é o río, non. Lugares. En que provincia andaluza podes visitar o deserto? Almería. Paramos o tempo con ese Almería, tendo a esperanza de que Almería sexa a opción correcta, pero sobre todo quero que te resitúes pros 14 segundos que nos quedan. En alcumes temos que saber como lle chaman nas redes a Carolina Iglesias, cómica e youtubeira. En música falamos do grupo Madre Deus, como se chama a cantante do grupo, e en galegos, aparte desa cidade marítima con porto, na que está o porto de Curuxeiras, temos que dar co nome do río que pasa polo Carballiño e que lle dá nome ao club de fútbol. O río non é Carballiño, temos que buscar outro nome. 14 segundos, sabes, cando lea a categoría podes pasar se queres. Teno en conta, vale, Ro? Veña, concentración e imos ver se ese Almería é a resposta que buscamos. Ánimo e tempo. É correcto. Alcumes. Paso. Música. Paso. Galegos. Cidade galega? Coruña. Non é correcto. Fútbol. Río do Carballiño. Mandeo. Non é o Mandeo e ata aquí este minuto. Ben xogado, Ro, ben intentado. Non saíron a final das respostas que queríamos. E o río, precisamente este último, era o río Arenteiro. E tamén o Club Deportivo Arenteiro, que milita aí na primeira federación. En galegos tiñamos que dar con Ferrol, que é a cidade na que está o porto de Curuxeiras. Mátame a miña prima. Percebes e Grelos é o alcume de Carolina Iglesias e Teresa Salgueiro foi a cantante de Madre Deus
durante eses anos que dicíamos, entre 87 e o 2007. Ainda así, ben xogado e ben sufrido. Ro, 100 euriños que van para Coruña, ben merecidos con ese acerto. Bo papel neste minuto final. Mañá habrá máis novas oportunidades, non te quedes caspiña, que o bote segue a subir. Imos xogar por 33.500 euros. Agardo que non o perdades. Vémonos, ata a festa.